Parlamentario Popular, onde analizamos. A todas, moitas gracias por acudir a esta rolda de prensa que, como ben saben, é habitual. Os acontecimientos nos viñeron a dar a razón en esa preocupación. O sector enerxético influye en toda o que é a industria, o poder abaratar costes, pero, lóxicamente, cando se toman medidas altamente inxustas e discriminatorias, como é o decreto do carbón, tamén pode influir sobre as empresas ou as industrias que directamente se destinan a producir enerxía a través do carbón. Estoume referindo, pois, ni máis ni menos, ás Pontes e a Meirama. Iso foi unha das preocupacións que hoxe o noso grupo puxo como tema de discusión, a preocupación por saber do Goberno galego como enxuicia as medidas que no sector enerxético e industrial está poñendo en riba da mesa o señor Zapatero e cales son as medidas que o Goberno galego está poñendo encima da mesa para paliar as consecuencias sin dúbida negativas desa política do señor Zapatero. O que si nos creemos é que a señora Espinosa, o que veo a Galicia, é unha vez máis a facerlle oposición ao Goberno galego. Xa que non teñen un líder en Galicia, ningunha persona na que se poda enfiar e que poda facer oposición, é moito máis fácil vir cada fin de semana o señor Blanco ou a señora Espinosa a enmendarlle a plana ao señor Pachi Vázquez e facer verdadeiramente pois de oposición. Pero, bueno, eu creo que o Goberno de España, de unha vez por todas, xa que traballa 24 horas, están encontrando algunha desas horas de pérdida de tempo en cuestións de eficiencia dedicándollos directamente ao Goberno galego. Eu non creo que esa sea a súa misión, pero, bueno, si cando menos veñen a sumarse ás nosas tesis, como fixeron o sábado pasado co contrato homologado, benvido sea. Si nos veñen a tomar o pelo, como esta vez, a decir que o decreto de carbón non afecta a Galicia, pois eu creo que ni máis ni menos é iso, é deixar en evidencia a ese cuasi líder que teñen, que evidentemente, pois unha e outra vez, ve como os seus propios compañeiros non confían en ele e veñen a facer, pois aquí, oposición ao Goberno galego. Nós decíamos